Sindicato Labrego Galego vén de cumprir 50 anos de historia. Nacendo na clandestinidade, como unha necesidade sentida polos labregos e as labregas da Galicia, de defender os nosos intereses como clase, diante da opresión e a explotación a que viñamos sendo sometidos. Recollemos todo ese traballo, recollemos toda a nosa historia, para 50 anos despois, 52 anos despois, afirmar que a necesidade segue a ser a mesma. Precisamos de autoorganización e a ferramenta é o Sindicato Labrego Galego, onde decimos en voz alta e clara que temos que ser oídos en todo o que afecta as nosas vidas, os nosos territorios. Co traballo de todas as persoas que formamos parte do Sindicato Labrego Galego, conquistaremos o noso propio futuro. Nos espazos e na rúa, a nosa voz ten que escoitarse. Globalicemos a loita, globalicemos a esperanza. Cada vez máis que nunca a vida, a dignidade e a paz. Moitas grazas.